Rianxo recupera o torneo internacional de xadrez despois da cancelación da edición do ano pasado a consecuencia da pandemia. A competición, xa un referente a nivel galego, chega este ano a súa 12ª edición. Desenvolverase mañá sábado no pabillón municipal a partir das 10:30, sen presenza de público e baixo a modalidade de partidas rápidas a 9 rondas. Un torneo que se celebrará na modalidade de partidas rápidas a 15 minutos, máis 3 segundos de incremento, e que está previsto que se dispute a 9 rondas. Empezará ás 10:30 da mañán, ca presentación do torneo, e ás 11 será a primeira ronda, e así sucesivamente hasta as 9 rondas previstas, que cun parón para comer, rematará en torno ás 7 da tarde o torneo. No torneo tomarán parte uns 150 xadrecistas, coa presenza de varios grandes mestres e mestres internacionais. Aquí Rianxo vai asistir este sábado varios grandes maestros, destacan especialmente o gran maestro galego David Lariño, contamos tamén cun gran maestro cubano que se chama Arián González, e está previsto tamén a participación do gran maestro portugués Luís Galego. O torneo conta co patrocinio do Concello. Dende o Executivo destacaron a labor do Club Xadrez Rianxo e o feito de poder retomar esta competición do máximo nivel deportivo. O torneo foi medrando e cambiando de data e de sede, ata converterse no que hoxe é un evento independente de alto nivel e que é un referente do xadrez de Galicia e no que cada ano participan centros de persoas e grandes mestres internacionales. Todo isto gracias ao tesón e ao bo traballo do Club Xadrez de Rianxo, que tamén foi medrando ao longo destes anos. E na actualidade forma unha grande familia alrededor deste deporte no Rianxo, acadando un alto nivel deportivo en Galicia. Gracias pola vosa implicación. Dende a organización quixeron agradecer tamén ás empresas e casas comerciais que colaboran co torneo, no que haberá uns 2.500 euros en premios a repartir entre os gañadores da categoría absoluta.